nós cada vez que vemos contaminación pois estamos moi preocupados, por iso fixemos esta iniciativa para quitar estes microplásticos e facer un seguimento durante un mes para cantos máis quítenos mellor, non? Vamos a mirar todo o contorno, toda a costa que nos vincula a nós, onde nos mariscamos, son varios kilómetros, vamos supervisar que non haxa peles microplásticos. Parece que en esta playa non hai, vamos supervisar máis playas, bueno, se houbera, faríanos un chamamento aos mariscadores e mariscadoras da cofradía de Noia, que somos 1300 e pico, bueno, a ver se penso cada vez pouco, pero bueno, vamos supervisar para estar máis tranquilos. A nosa avisounos un vigilante da cofradía que había aí na playa de Boa, algúns peles, non moitos, pero que había algúns. E como o mar trae e saca, pois queremos supervisalo para estar máis tranquilo. Faremos unha revisión de 7 en 7 días, por se ven algún peles e quitalo. Esta técnica es la mejor ahora mismo, porque adelantamos muchísimo más. Se ve que aquí hay toda una mezcla de arena, con las bolitas, que se ves alguna por aquí, basura también de palos, y al meterle un barreño con agua, las bolitas de plástico suben y la arena ahí pasa para abajo. Aquí na ría de Mursa e Noia, pois facturamos o 70% de todo o berberecho que hai en España. Sale de aquí dos bancos marisqueiros de Noia, bueno, aquí viven 1700 familias directamente do marisqueo, do berberecho e da ameixa. Tamén se colle ostra e navalla e outros moluscos, non? Estamos con material casero e as cofradías nin concellos temos material para quitar millor este peles, non? Este microplástico non, que hai que quitalo, porque non é, como dixen, o peixe pode comer, e a ave como peixe, é toda unha cadena, isto hai que quitalo porque isto é unha complicación de moitos anos, porque o plástico dura 160 de anos, máis axuda, máis coordinación, máis material, cantos máis, millor a solucionar este tema que contaminan as rías e o mar.